Difícil saber exactamente a que son alcohol. O que sí sabemos é que se non hai unha solución rápida e urgente ao problema que temos co precio da enerxía, a planta de Coruña vai pechar e a de Avilés tamén. O xogo de Alcoa pode haber varias posibilidades. Unha é que este presionando use este conflito para presionar o goberno para conseguir un precio máis competitivo. Podera ser tamén que tibera xa pensado desfacerse das factorías e usar o tema da interrumpibilidade como unha excusa para poder ter unha causa objetiva no procedimento de despido. Esperemos que sea máis pola primeira que pola segunda, que na segunda xa non temos a maño, pola primeira xa estamos conseguido a solución pronta ao problema do precio energético e que teremos continuidade. O que lle pedimos ao Ministerio é que poña unha solución urxente. En un plazo de 15 días ten que solucionar isto, senón as factorías estarán pechadas. O problema xa o vimos arrastrando desde fai 2 anos o tema da interrumpibilidade. Parecía que estaba solucionado, pero parece ser que non o que fixo o Ministerio daquela. Foi un parche no camiño e agora o que fai é pinchar o propio parche que fixo. Entonces, discurrindo o sistema este da subasta, que é un sistema cafre totalmente, que non ten sentido ningún, que condena a industria a deslocalización por culpa dos precios energéticos. Entonces, o que temos que establecer xa é o debate na sociedade, que a tarifa eléctrica que temos é unha tarifa totalmente abusiva, independientemente do problema particular que temos ahora, que sí, que usimos o Ministerio a resolvelo xa, pero temos que abrir o debate de cara ao futuro de que temos que intentar cambiar todo o sistema eléctrico e o sistema tarifario.